Feliz tarde ou boa tarde, boas noites, non sei cando veredes o vídeo. Boas, sexa o que sexa, mañán, tarde, noite ou pasado ou dentro de un tempo. Bueno, hoxe tocou vir a terras de Moraña. Estou moi cerquiña dos Milagres, da Mil, relativamente cerca. Eu creo que se non fora pola vegetación, hasta desde aquí xa se vería incluso o santuario. E estou moi cerca tamén no pastizal, donde se celebra a rapa das bestas de Amil, e creo que xa con eses datos podedes vos localizar. Estou aquí nunha ladeira do monte Acibal. O motivo de vir aquí, bueno, é mostraros unha cousa curiosa, unha das cousas estas que a mí me gustan e que creo que a moitos de vos tamén. Este aquí as miñas costas, vedes esa pedra de aí? Levanta pouco máis dun metro, bueno, algo máis levantaría, hai moita sedimentación. A parte, isto está nun cortalumes, polo tanto debeu de sufrir bastante agresión, son movimentos de terra, e polo tanto habrá cambiado un pouquiño. Hasta non sei como chegou aos nosos días. Bueno, esa pedra coñecida como Menhir da cabeza de San Pedro. Se vos fixades, a ver se eu son capaz de arrimarme aquí un pouquiño, vedes na parte superior, non sei se é intervención humana ou non, pero recorda a unha cabeza, ademais con seus detalles, ollos, nariz, a boca. Espero que a vexades. De todos xeitos, eu non miro un carajo, porque hoxe fai sol e a min está me dando aquí e non me deixa mirar. Bueno, seguramente, non sei se foi intervención humana, se de casualidade. O que si dicen a xente que sabe destas cousas, que data de entre 2000 e 3000 anos antes de Cristo, e servía como marca para dividir territorios, como todos os menires, como gran parte deles. A posteriori, aquí ten unhas incrustacións dunhas cruces, seguramente, co cristianismo, se marcou coa cruz. A hipótesis que manexan as xentes que estudian destas cousas parece ser que marcaba o territorio e a cabeza, porque nalgún sitio máis apareceron deste tipo de construcións. Era cuidadito, estás te metendo en territorio enemigo e aquí xa se sabe o que pasa. O que se meta donde non lle corresponde, claca, cabeciña cortada. Ese é o que dicen algúns. Eu despois buscarei por aí, xa cando faga a entrada no blog para compartir con todos vos, pondrei destas hipótesis que falan a xentes que saben destas cousas. Por outra parte, é curioso, marcaría territorios e miles de anos despois sigue marcando territorios, porque este mojón é unha marca dos límites entre a parroquia de Rebón e Amil, todo en Moraña. Polo tanto, fijaise que curiosidade que miles de anos despois todavía siga marcando un territorio. Costoume traballo chegar abaixo, sobre todo porque aquí se fixe unha tala importante, e de verdad que, aparte do que poida servir isto para entender o noso, o que veña aquí no día de hoxe vai ver unha lección práctica de como, e vamos falar en Román Paladino, de como se jode un monte cunha tala mal feita. Porque a cantidade de ramaxe, polas que hai aí, foron bestiales.
Os camiños que marcaron a maquinaria forestal, bestiales. E sobre todo ese abandono supón que se hai un lume, a carga de combustible que hai sea inapagable, porque aquí deixaron todo isto totalmente inservible para que entre calquer tipo de brigada ou de xente a apagar o lume. É lamentable. Home, supoño que se ganaría un pouquiño menos, supoño, facendo as cousas ben. E supoño que, ademais, fala de que o aproveitamento forestal no noso país é inexistente. Porque, ademais, todo iso que se deixa no monte, que sirve como deterioro, impide carga de lume, impide o paso, vale cartos, sí, se pode comercializar. E eu fai non moitos días estaba visitando unha planta de biomasa capaz de generar enerxía para unha pequena ciudade no norte de Galicia, e creo que a produción era de 50 megavatios, e se mantén única e exclusivamente de materia, o sea, de residuos forestales. Pero aquí todavía, ao sur de Galicia, isto non chegou moi claro. Ou non hai conciencia, ou se ganan os cartos máis rápido e con menos traballo, non o sei. Habría que facer as cousas de outro xeito, sí. Que, ademais, eu estou convencido de que facendo as cousas ben, tendo un ordenamento do monte ben, uns coidados, isto podría ser interesante. Pero, bueno, iso, como eu non son experto de nada, simplemente faría o que faría na miña casa, e eu considero que isto tamén é casa de todos, pois, non sei. Pero, bueno, aí hai xentes que saben destas cousas. Deixámosvos aquí co menir cabeza de San Pedro, e logo averiguaremos algo máis e compartiremoslo. Espero que disfrutedes e vos gusta. E por certo, que allá me preguntaban e me mandan, isto é gratuito, eu non cobro nada, non vivo desto, eu son un xubilado que, en vez de botar a partir as cartas ou quedando a ver series de televisión, prefiero pasear por aí e coñecer o noso. E se sabedes de algo, ou me apuntades, ou non sei que, pois eu vou alá e o conto, vou disfrutar e hasta sei que algúns de vós tamén o vades disfrutar. Moraña, división entre, repito, entre Amil e Rebón, no monte Acibal, cerquiña onde se fai o curro de a Rapa das Vestas dos Milagres da Mil, no Pastizal se chama o sitio, cerquiña do Santuario dos Milagres, e na ladeira do monte Acibal. Aí queda o detalle, curioso, o San Pedro, sí señor, curioso, como pensarían os homes de fai miles de anos. Ala, ata loguiño, boa tarde.